como andamos? Boas e irregulares tardes outonais. Teño a sorte de ter a meu lado a Fran Alonso, que é o editor deste libro 66, que sigue a un que se editou hai uns anos, que se chamaba 55. A explicación é ben fácil. No primeiro caso, eu acababa de cumprir 55 anos, e no ano 56 saquei o 55, e en este caso, cando entreguei o original, tiña 66 anos e algúns meses, e agora teño 67. Entón, contade que o prólogo é o relato número limiar, é o relato número 67. Entón, teño que agradecerlle a Fran por coller, digamos, esta idea como propia e continuar con esta saga que seguiremos cando eu teña 77 anos, non vos preocupedes, que alá imos chegar seguro. Isto seguro. Vivos ou mortos, esta é outra historia, pero dá igual, porque a carpeta xa está aberta e xa hai unha boa cantidade de relatos esperando para serem publicados en vida ou logo do pasamento. Dá exactamente igual. Non vas a falar máis disso. E a miña dereita teño a Pepe Cáccamo, que xa pasou dos 77. Que pasou... Non, pasou dos 66, pasou e está nos 70 e tal. É dicir, é un pouquiño maior que a min. A culpa de que ele este aquí é porque se lle ocorreu nada máis e nada menos que enviarme un par de WhatsApp dicindo, ostra, o conto non sei que, o anaco de prosa gustoume moito, e pois ao cabo de 2 días outro. E entón agora pois dixen eu, en vez de falar con alguén que non leia o libro e que faz que teña que traballalo ou pensar e tal, el xa o ten traballado, xa o ten pensado, e entón pois mel sobre filloas ou algo así, que debe ser así unha cousa. Entón agora empecé a falar eu porque había un silencio así como conmovedor, non? E entón agora vai falar o meu editor Fran Alonso, que xa ten preparado o speech no teléfono porque é moito máis moderno que a min. Non, porque perdín o iPad. Mais ben, que o facían. Gracias, Fran. Bueno, boa tarde. Eu xa non vou explicar a que se debe este 66, porque xa explicou Xavier, así que creo que queda suficientemente explicado. Son un pisa presentadores. Bueno, moitísimas grazas a Pepe Cáccamo por acompañarnos hoxe aquí, e moitísimas grazas a Librería Cartabón unha vez máis por acollernos, e por suposto a todos vos por acompañarnos aquí tamén, non? Tampouco vou falar de Xavier porque non é necesario. Si quero decir ou lembrar que foi Premios Xerais, cal para nós é relevante, no ano 2011 con Estramunde, non? E que este é o seu seguinte libro anterior que publicou en Xerais, que é Final Feliz do 2022, non? Eu creo que tamén podemos dar por sabido que ten un final feliz. Non sei se é tan feliz, pero en todo caso podemos decir que son deses finais diluídos e colectivos, pero podemos decir que tamén ten un final feliz, así que por suposto, como editor, animo a ler o que ten final feliz, non? Ainda que tamén está ben ler as cousas que non teñen final feliz. O que caracteriza a Xavier é unha trayectoria como un narrador sólido, original e moi compacto. É dicir, ten unha voz absolutamente persoal, unha voz moi distinguible dentro da narrativa galega e, desde logo, unha das voces máis definidas, non? É dicir, eu creo que podemos coller un texto de Xavier e recoñecelo sen medo a equivocarnos, porque a súa voz ven desde Ártico, no ano 90, creo, e é difícil equivocarse cando lemos a Xavier, aínda que é certo que explora tamén diversos rexistros ao longo da súa longa trayectoria, non? Estamos diante dun libro de relatos, evidentemente, e un libro de relatos con toda a apertura que significa abordar un libro de relatos por cuestións temáticas, por cuestións estilísticas, porque é un libro variado, un libro plural, pero
no que tamén está ese selo inconfundible do que falaba antes, non? Aí está tamén o pulso dese Xavier, narrador, coñecedor da ciencia, científico que está aí detrás e que é capaz de mesmo facer aflorar algúns temas que moitos deles son comuns a toda a súa narrativa, non? A ciencia, a identidade, neste caso a identidade familiar, as transformacións sociais, as experiencias persoais que teñen moito peso tamén, o cosmopolitismo que transita toda a súa obra tamén, a memoria, que é outro tema tamén que está aí detrás dos libros de Xavier, tamén especialmente ou moi singularmente tamén neste, non? Estamos diante dun libro dividido en tres partes: relatos atópicos, gabinete de curiosidades e prosas finisiculares. A primeira parte, que son os relatos atópicos, é a parte máis ficcionalizada, a parte máis de ficción, que podemos decir de ficción máis convencional, non? Aquí introduce elementos autobiográficos que eu creo que teñen especial relevancia, non só para nós como lectores ou lectoras, sino tamén para él como escritor, porque explora, digamos, a memoria familiar, e creo que eso, para alguén que aborda un tema así, desde a intimidade, ten especial relevancia, pero tamén hai relatos que teñen componente histórica ou fantástica, ou casi sempre teñen unha forte componente literaria na súa confección, non? Evidentemente, Xavier conta historias, explora vidas, situacións, atmosferas, personaxes tamén, e moitas veces, como sucede co relato que está dedicado ao seu pai, pois xoga cos lindes entre a realidade e a imaginación, entre a memoria e a autoficción, non? Lindes que moitas veces non están ben definidos, pero precisamente non están ben definidos porque esa é a intención do escritor, non? Facer ese xogo, digamos que pode levarnos a confusión, pero que non deixa de ser un xogo literario, non? Aí está Berta, que o relato onde conta a experiencia da nai na Guerra Civil, unha experiencia no que, bueno, pues, está a súa memoria de neno, a súa memoria de cativo, e supoño que tamén as conversas, as lembranzas, paseando co pai, que é o relato que facía alusión antes, que mistura esa realidade de ficción, ou a memoria e a imaginación, que é un relato de incertezas, un relato de memoria, un relato tamén de homenaxe, non? Realmente Xavier está facendo unha homenaxe ao seu pai, unha homenaxe en certa medida distante. El tamén, digamos que fai explícito que a relación co seu pai nunca foi, sempre foi peor que coa nai, pero fai unha homenaxe a través duns zapatos que viaxan por Bos Aires, e que é unha homenaxe moi divertida e ademais creo que emotiva, non? Pero logo ten relatos que cambian de rexistro, como cambian relativamente de rexistro, non? É dicir, pero cando entramos, por exemplo, en Camiño de Ferrol, entra no contexto histórico e de aventuras que nos lembran moito máis a Estramunde, non? Que a novela que foi Permin Xerais. E un pouco estas son as características que definen esta primeira parte, non? Cando pasamos a Gabinete de Curiosidades, que é a segunda parte, atopámonos con textos máis ensayísticos, textos valorativos moitas veces, críticos sempre, pero que críticos son todos os textos do libro. Son textos moi breves, ás veces brevísimos, casi como mini historias, mini relatos que sempre coquetean coa ficción, evidentemente, coquetean coa ficción, porque a ficción forma parte do cometido de Xavier. Moitas veces son insólitos, outras veces son científicos, son culturais, outras veces son anécdotas, poden ser comentarios, poden ser pequenas investigacións, e ás veces mesmo son desmitificadores, non? E estou pensando na síndrome de Flipper, que nos ofrece esa visión bastante terrible, non? Da violencia dos golfiños, que é un animal sobre o que todos temos unha visión bastante tópica, ligada á amizade, á afabilidade, non? É dicir, Xavier fainos
ver que a realidade pode dar moitas voltas, non? Ten, evidentemente, como non pode ser de outro xeito, moito peso a ciencia, tamén ten moito peso a cultura, e atopámonos cun estilo moito máis directo, máis irónico, lóxicamente, e, como decía, máis crítico, pero tamén humorístico, non? Xavier non desbota o humor en ningún caso, non? Porque tamén é un pouco unha arma ao longo de todo o libro, non? Quizáis adopta unha mirada tamén máis de observador, non? É dicir, nese sentido máis distante, máis de divulgador, que probablemente entronca máis co que ten que ver con esa ollada do pensamento crítico, non? E finalmente entramos na terceira parte, que son as prosas finisiculares, que se corresponden realmente con entradas do seu propio diario, non? É dicir, bueno, iso é algo do que xa fai confesión no propio Limiar. No Limiar está facéndonos ver que a terceira parte son escritos extraídos do seu diario. Nese momento de tránsito do século do 20 ao 21, como el mesmo di tamén, son textos breves, son textos fragmentarios, casi sempre son textos reflexivos, onde mestura a memoria persoal, a observación social, tamén, novamente, a reflexión crítica e a reflexión cultural, non? Aquí o ton é máis conversacional, como corresponde con diario, non? Lóxicamente, non? Que quizáis pode darnos a impresión de máis improvisado, pero que ese é o ton do diario, non? Ese ton, digamos, que busca a espontaneidade ou a naturalidade, non? Evidentemente tamén hai humor, hai moita ironía, por certo, e tamén creo que detrás de todo isto, tanto da segunda como da terceira parte, pero en realidade de todo o espírito do libro, hai unha vontade clara de cuestionar as narrativas establecidas, non? É dicir, que é o que entendemos por relato, que é o que non entendemos por relato, e a onde pode chegar un relato, non? E creo que está moi ben nestes tempos cuestionar as narrativas establecidas. Vou rematando xa, remato dicindo que evidentemente estamos diante dun libro de relatos moi potente, e dunha tradición, que é a tradición galega, que ten unha tradición nese xénero moi potente, pero que lamentablemente é minguante, non? É dicir, por desgracia nos estamos homologando a outras culturas como a española, non a outras que terían máis que ver con a nosa propia tradición, onde o relato curto ten unha viveza e unha importancia crucial. Non, lamentablemente nos estamos homologando a tradición española, e o relato nestes momentos na literatura galega está perdendo camiño, está perdendo capacidade e está perdendo visibilidade tamén, non? E si que creo que nese sentido é de agradecer este libro de Xavier, que ademais, bueno, pois é un libro que cuestiona, como decía, moitas cousas, non? E que tamén conxuga esa curiosidade, ese estilo curioso, non? Curioso de coñecemento, non? Que caracteriza toda a narrativa de Xavier, e que reclama casi sempre unha mente aberta, porque nos conduce á diversidade, non? A diversidade cultural, a diversidade lingüística, e polo tanto reclama un esforzo por entender, non? E por abrirse ás cousas que Xavier nos conta para intentar entendelas, non? E agora sí, remato, estamos diante dun libro polo que podemos viaxar sen sair da casa, un libro de calado intelectual, que fai gala da súa capacidade de narrar conforme os tempos tamén, non? Que creo que é algo importante, e tamén que demostra o seu enxeño a hora de atraparnos e de facer que nos interese continuar na lectura deste libro. Nada máis, moitas grazas, e dou a palabra a Pepe Carlos. Teña a palabra un momento breve para decir que o que vamos a facer. Sí. Brevemente. Sí. Bueno, vamos a hacer un acto non clásico. Eu non vou lanzar un discurso previo ao que Xavier me respondería. Entón, bueno, primeiro porque é unha modalidade que non nos gusta, que está superada cada día máis, afortunadamente, e segundo porque eu fui víctima dun asalto. Xavier chamoume o xoves para decirme si hoxe luns se podía presentar o libro. Entón, claro, O mércores, creo, non? o mércores, eu creo que era xoves xa, Sería mércores para xoves. Vale. De tal maneira que, bueno, dixen, bueno, naturalmente digo que sí,
son un asaltado tranquilo e paciente, decidín aceptar ser asaltado, estou encantado, por outra parte, de presentar o libro de Xavier, ou de participar en esta conversa entre nós alrededor deste libro. E, bueno, pensamos entre os dous unha modalidade diferente que consistiría na lectura de unha breve selección de textos, catro relatos, a partir dos cais podemos empezar a dialogar entre ambos. E vamos facer unha lectura, ademais, a dúas voces. E así xa comezamos con A esfera fría. Página 161. 161. Sí, casi así de memoria. Entón vamos a ir alternando parágrafos, ¿no? A esfera fría. Un día aprendéronos, sorpresa, que o mundo era o azar, que as 53 lúas de Saturno e os seus varios satélites eran resultado incerto dunha danza sideral nunca soñada, que unha hélice, abríndose e pechándose ao ritmo que a casualidade lle marcaba, era a orixe da nosa vida no planeta, que o acaso gobernaba as nubes, os ciclóns e as treboadas, que o movimento caótico das partículas elementais facía que a materia fluíse entre dous planos do nada. No día seguinte, a brallo múltiple, entendemos que cos que nos cruzábamos no paseo, todos e cada un eran ao unísono iguais e distintos, pois levaban prendidas tras dos ollos ideas, sentimentos e sensacións insondáveis. Nada era produto dunha orde arquitectada de antemán, senón avance caótico en ondadas, cada unha diferente, cada unha igual no seu aquel de onda. Sentimos medo ao desorde, medo ao azar, medo ao acaso, medo ao diferente, ao que non acredita na orde marcada, medo ao caos que precede sempre a unha outra orde temporal e evanescente. No terceiro día, aprendéronos que a evolución non sempre é lineal, que o produto da danza aleatoria de variables inesperadas, de parámetros inconmensuráveis, de factores inauditos, de secuencias casuais, de vaivéns de ondas e corpúsculos, de vagas e contravagas que se confrontan na escuridade das covas, na penumbra dos tobos, nos abismos do océano, na lava dos volcáns, na calor das fumarolas, no frío encerrado nos glaciares. No cuarto día, ansiosos de saber, contáronnos que o futuro comezou, que os xeos se derretían a ritmo acelerado, que a atmosfera mudaba a composición de gases, que os plásticos circulaban nas arterias, que tupían os capilares, que formaban émbolos que ían estoupar o noso corazón medrado, os nosos pulmóns asolagados e fibrosos, os nosos riles calcáreos, o noso fígado esclerosado, que xa non era quen de filtrar os venenos insidiosos, os fluidos visguentos, a flegma que entretece o noso corpo todo. No quinto día, o escrúpulo en todos nós xa era ningún. Comezou a guerra sen cuartel, o ataque indiscriminado, a barbarie ética. Ficaran baleiras as aldeas e despoboadas as cidades, fedorentas as lagoas e bravos os tantos mares que no mundo hai, de onde bechos quiméricos xurdían dos fondos mariños coas fauces abertas arfando sen ar, onde as baleas varaban nas praias por millares, como medida, espello e cifra da furia desatada de Leviatán. No sexto día, deslustrados e dando os últimos arrancos á vida, observamos a danza paradoxal das 53 lúas de Saturno e os seus variados satélites saindo das súas órbitas en desvarío, movéndose aloucadas nun universo en comprensión, no bater contrario do que noutros tempos fora. Daquela, o medo tornouse terror e os berros mudaron en urros desesperados e, ao cabo, un caos calmo precedeu o alborexar do sétimo día, cando xa non éramos. No sétimo día, a quietude deu paso a unha enxurrada de enerxía. Os buracos negros medraron en túneles e galerías, rañando na codia da materia. As estrelas apagaron a súa luz logo de grandes explosións. Os cometas foron atraídos, todos eles, implosionando en negro, e o universo ficou entón, escuro de noite escura, nun punto, de súpeto, condensou a luz nunha esfera fría. O tempo non existía, xa nada era.
Ben, estamos en presencia dun relato baseado, ou aparentemente baseado, diríamos, no relato dos 7 días da creación. Pero, curiosamente, o avance das diferentes etapas vai nos levar non ao Xénese, senón á Apocalipse. De modo que hai unha inversión progresiva que vamos percibindo devagar cara ao final, que é un final claramente apocalíptico. E, ademais, o que acontece en cada día, fixémonos, é que nós, ese nós colectivo, estamos aprendendo. Non se trata de que, en fin, que o protagonista non é nin Deus, nin a propia natureza, nin a creación. Somos nós, como aprendices, dun proceso que finalmente nos leva casi ao Big Crunch, non? Ao Big Crunch, en lugar de ao Big Bang. Un final que realmente non o final da obra completamente creada, senón a destrucción absoluta, non? E probablemente a construción dun novo universo. É dicir, a parte, digamos, menos optimista desto sería, bueno, aquí hai un proceso cíclico, hubo un Big Bang, un núcleo de enerxía estoupa e vai creando galaxias, constelacións, bueno, todo tipo de corpos solares e distribución da materia e antimateria. Ahora nos describimos que neses 7 días en donde que creou o mundo e o cosmos, 7 días ficticios, por suposto, nos que se contrae cara a unha esfera que en vez de ser de calor será de frío, e non sabemos que vai pasar con esa esfera de frío, pero eu imagino que aparecerá un mundo distinto, donde haxa menos listas na seguridade social, donde a riqueza este ben distribuída, esas cousas menores que nos preocupan de vez en cando. O sea, que ao final é esperanzador. Para mí sí é esperanzador, porque en todo caso non é dramático, a enerxía é a mesma, se expande e se contrae, a calor e o frío. E agora do frío, home, non vou escribir aquí todas as posibles etapas dos posibles círculos que poda haber, pero, bueno, pues basta con ver de vez en cando Star Trek e tal para darse de conta que outros mundos son posibles. Mira, e resulta que cada unha das etapas é dirixida polo azar. Sí. Agás as últimas. Porque as últimas están dirixidas polo home, en fin, polo home que se está autodestruindo, non? Bueno, pero se está autodestruindo tamén ao azar. Ao azar. Porque a realidade, o que está acontecendo no mundo, pois podemos definilo como azar porque nos costa moito traballo dominar todas e cada un dos parámetros e das variables que podan existir para que nos estemos derivando cara a unha, neste período antropocénico, cara á posibilidade dunha extinción masiva, polo menos dos humanos, non? Pero son cousas que son moi azarosas, porque, claro, hai catástrofes, digámoslo así, hai catástrofes non solamente naturais, senón catástrofes de comportamento humano, como, por exemplo, a acumulación de plásticos, a presencia de plásticos, non? Pero, claro, tamén, hai que ter un pouco de esperanza que a tecnoloxía tamén axude a modelar estas catástrofes. Estos días poden durar milenios, non sabemos moi ben como vai a ser a evolución, porque si hai bacterias que son quenes de metabolizar por exemplo, o petróleo e o plástico, e entón, claro, si cultivamos as bacterias, a mellor o problema do plástico se reduce, non tanto desaparece, pero se reduce en gran escala. O que non se reduce é co incremento das tasas do lixo, penso. Claro, xa. Que é o que nos teñen acostumbrados por aquí. Mira, este é como outros fragmentos, outros relatos, outras prosas do libro, un exemplo da prosa narrativa de Xavier. Ese discurso xa Fran falaba antes, ese discurso elaborado, moi elaborado, realmente moi preciso, e en este caso, ademais, abeirado case ao poema en prosa. Eu leo este texto casi como un poema en prosa. Hai un ritmo, naturalmente, ritmo de prosa, pero con unha musicalidade e unha tonalidade que nos achega ao mundo do poema en prosa.
E eu non te vou dar outra cousa que a razón. Porque a versión inglesa do texto este foi incluída nunha antoloxía de poesía. Nunha antoloxía de poesía, e eu deixei ir. É dicir, a mí, Moi ben, moi ben. se alguna vez me consideran poeta sen pretendelo, imagínate que ben, non? Pues sí que acertei, porque non tiña ese detalle, esa información. Bien, prosa de base científica, como tanta outra prosa de Xavier en este e en outros libros, Pero, de alguna maneira, bueno, imprecisa, un pouco imprecisa, un pouco claro, imprecisa. que iba a engadir o seguinte. Hai un libro de Jorge Wagensberg, creo que se pronuncia así, que leí recentemente, onde se fala da fronteira e da necesidade de aproximación entre ciencia e literatura. Ele fala concretamente de literatura en ese libro, non de arte en xeral, nin de cultura, ciencia e literatura, e di que a posibilidade de aproximar ambas esferas sería a través da prosa, de certa prosa científica, por exemplo, a que practicaba el mesmo, non? Bueno, e ti a veces, pois, estás en ese territorio. Estou porque teño unha formación Claro. dupla, digamos así, non? É dicir, tes un científico, que non é exercicio de científico de facer experimentos e verificar teses. Bueno, unha temporada sí, pero pequena. Pero despois pues, participei en iba a decir innumerables, pero mentira. Si vou a contalos, igual conto 90 ou 100 grupos científicos distintos, pues, en toda a miña etapa vital como biólogo e como científico da Comisión Europea. Pero tamén, o sea, xa me gustou ler desde pequeno. É dicir, a diferencia é que, claro, eu non leía só libros de literatura, senón tamén libros de divulgación científica, de natureza sobre todo, e despois, chegado un momento, pois revistas científicas, pois colles unha revista tan importante como Natural Science e de repente, pois ademais de haber artigos do que ti te interesa, que en aquel momento que a biología das especies mariñas ou tal, lees un de astronomía, outro de neurociencia e tal, e te van quedando aí, da mesma maneira que vai quedando Dickens ou vai quedando Cortázar, entendes? Todo eso vai quedando, entón, todo eso se mestura e en vez de bueno, produce unha pequena explosión interna, non? Entón, que é a que produce este tipo de prosa que se distingue un pouco da prosa habitual dos meus colegas de xeración. A malia que haxa moitos deles que son biólogos, pero moitos deles o tratan de agochar, non? Como se fora unha pexa ser biólogo. É como eu non trato de agochar que escribo en normativo, hai xente que lle dá un pouco de repelús pensar que existe unha lingua normativa e pensan que a filóloga da súa bisaboa era máis, tiña máis digamos, capacidade de discernir, bueno, que toda unha serie de profesionais que se dedican exclusivamente a eso, non? Todas as linguas teñen unha como se chama, unha norma. E, bueno, a partir da norma, os escritores tamén estamos para desgramaticar, para crear palabras novas, para un montón de cousas, ademais de para escribir contos ou poesía. Palabras novas como as que creas no seguinte relato. No seguinte relato que... Por certo, naturalmente, si podedes interrumpir en calquera momento, porque además como van a ser 4 unidades diferenciadas, pois cada unha terá a súa temática e pode suscitar diferentes reflexións, preguntas, dúbidas. Un dos relatos que a min, o primeiro, creo, que me chamou especialísimamente a atención e me provocou un importante impacto que a súa vez provocou o WhatsApp que lle mandei a Xavier, é Metamorfose Caracol, que me parece un relato magnífico. Entón, aquí vas ler ti a parte narrativa, sí, e logo lerei eu outra parte de diferente registro. O vendedor de caracois ten os ombros cargados cun peso enorme, como se levase a casa ás costas. Logo, falando con el, os seus ollos telescópicos, apagados, a baba que destila polo canto da boca e os lentos movementos do seu corpo húmido confirman.
con semicerteza de hipótese científica, con abraio de teorema xeométrico, que el mesmo foi, nunha vida pasada, caracol. Non ouso desviar a ollada ao apoio dos seus pés, sentindo, en todo momento, o engado dos seus ollos semoventes, húmedos, sen pálpebras, cunhas pregaduras que cal membranas nictitantes deixan e non deixan ver o globo ocular. De esguello, presinto un pé único, musculoso, cilíndrico, que lle axuda a se desprazar pola plataforma elevada de onde observa o mundo pasar ante sí. Chisca os ollos moles mentres aspira os efluvios da cocedura dos moluscos. No chan da plataforma, espallada entre as zarrapicadas do líquido agrisado que gurgulla, esténdese unha fina capa de serraduras de madeira, se cadra para que non esvare na ocasión. Sento nun banco da avenida, engulindo coa axuda dun pauciño os corpos mutilados dos caracois, mentras leo devagar un poema de Shakutaro Hagiwara, titulado en traducción a inglés de Hirokai Sato, The Late Autumn. Autumn's evening, sun scatters on the street scarce, and horses come and go on the pavement, and yet my life is there, or is it not. Mentras o serán de outono instaura a súa luz decadente, e xa non hai cabalos, senón carros de tracción mecánica, e os homes non son homes, senón caracois que se moven lentos, envoltos nunha baba grisalla, que ollan para min e pensan, de seguro, que estou comendo crías de caracol, que son un caníbal que se alimenta de crianzas, unha especie de molusco pedófilo que engole caracois coa axuda intelixente dun pauciño. Vou dixerindo os bichos viscosos e as olladas de ollos telescópicos. Fumea máis, e unha nube tendeuse diante dos meus ollos. A bruma do solpor inunda a avenida mentras as luces prenden soas sen ninguén que prema nun botón, nunha chave, nun computador. Sinto unha vaga de ondas que ascenden do diafragma, que me intoxica con vocabulario indixesto, cunha sintaxe perniciosa, cunha prosodia vergoñenta, cunha ortografía inventada. Falo unha lingua empastada, raspando as papilas da lingua, que agora son placas, que agora son dentes, que rañan a pel da miña man, que fan sangue, que despois muda de cor ao contacto coa atmosfera cargada de ácidos. Sangue vermello escuro, case cárdeno, gris marengo, azul cobalto, verde malaquita. Os seus ollos queren saír das cuncas, droen, doen, proen, esténdense apoiados en pedúnculos xiratorios. Podo ver diante e atrás. As imaxes amoréanse agora en colaxe de planos cruzados. A noite xa entrou na avenida e xorden múltiples ondadas de adolescentes caracois, coa casa ás costas, cos ollos moles e o andar reptante, cos pés deixando un ronsel de baba espesa, a verdade é fosforescente. Na plataforma, o vendedor de caracois continúa o seu labor de cocedor de crías e a rúa solágase cun cheiro acre, invasor, espeso. Non sei por que penso nas palabras que indican olores, cheiros, bafos, na pobreza semántica dese vocabulario, o dos cheiros, pois sempre cheira, ole, fede a algo, por comparación, por antagonismo, por identificación, mas nunca cheira de xeito preciso, de maneira que os cheiros non teñen nome de seu, senón en relación con algo, non son como as cores, ou os sons que teñen denominacións intrínsecas, diferenciadas, obxectivas. Non sei como comezo unha serie de palabras inventadas, dárico, úmbico, prólico, ansórico, varisco, incouto, para indicar así, nun manancial de palabras inventadas, unha chea de cheiros específicos. Son convencións, palabras soñadas, intuídas, mais verbas son, pois todas foron creadas nese exercicio de Adán que todos os povos fixeron para articular, arquitectar o seu mundo. O meu mundo é o dos cheiros, o dos efluvios, o das enxurradas de sensacións olfactivas, dáricas, úmbicas, prólicas, ansóricas, variscas, incoutas. Ninguén me entende, seino. É un código persoal, incomunicável se non é pola comparación, pola semellanza, polo fluxo biunívoco de de impulsos e sensacións. Códigos persoais, enténdase, mas resístome a non ter unha palabra para cada cousa e ter que me conformar, confortar, arranxar
coas paráfrases comparativas. Non cheira a mandarinas, cheira a dárico. Non cheira a peixe podre, cheira a úmbico. Non cheira a graxa de porco, cheira a prólico. Non cheira a xofre, cheira a ensórico. Non cheira a lavanda, cheira a varisco. Non cheira a suor fresca, cheira incouto. E sen troques de procurar uns nomes e unhas asociacións tan distantes, dixese que cheira cítrico, íctico, lárdico, sulfúrico, lítico, fétido, non atino aínda, continúan a ser xenéricos, extraños, se cadra tamén pouco explicativos. Non sei cal é a razón última de eu falar de cheiros. A mellor os efluvios invasores da cocedura dos caracois, do vendedor de pé único e viscoso, dos mozos caracois que esvaran polas beiras rúas, deixando pegadas fosforescente, sulfurosa, fétida, nunha cidade de húmida amálgama pegañenta, de fedores antigos, saídos das brañas onde medraban lirios, onde chegaban os peixes machucados logo da longa viaxe nunha gabarra ou nun carro tirado por bois dende o mar do norte, Zeebrugge, onde as ratas expandían bubóns, pestes e disenterías, onde Bruegel, o vello, deseñaba seres telúricos, talmente como o vendedor de caracois cocidos que ten os ombros cargados cun peso enorme, como si levase a casa as costas. Ben, aquí, ademais da distopía ou da fantasía expresionista de Pesadelo, o autor racha esa tonalidade cunha digresión de tono moi diferente, ¿no? Unha digresión simpática, unha digresión creativa de todo, pero ben, unha digresión de invención de vocabulario. E é curioso, pero ao mesmo tempo moi interesante, a mí me parece que está moi conseguida, ese contraste, ¿no?, entre a primeira parte narrativa e esta segunda parte que poderíamos chamar digresiva. Como organizaches e por que organizaches así o relato? Bueno, pois isto comezou, isto desenvolvese en Bruselas, onde é relativamente frecuente a partir de un momento determinado do ano isto que haxa unha especie de furgonetas onde venden caracois de mar cocidos, non? Isto, e a distancia xa notas o tufo a caracol cocido. E entón, pois, eu empecé recreando un pouco, anotando nun caderno como este, é dicir, o que estaba sentindo ao ver o señor aquel, non? Que vendía os caracois. A primeira parte, vou ser malo, pero na primeira parte faz un Murakami. Sí. Estás contando unha historia, estás contando unha historia que xa contaches cando o soño anfibio. Sí, moi parecido a este. Pero en este caso reflexaba no señor e entón eu imaginaba que debaixo, como nas furgonetas que venden comida, pois que se ve a metade de unha talking head dun informativo, solamente se ve a metade do corpo. E entón para baixo imaginaba el como con pé de caracol, non? Porque os caracoles teñen un pé único, musculoso e tal. E entón, pois era un día de calor e tal, debía estar medio mareado. Digo aquí fumar algo, pois que igual fumar algo mesturado, probablemente, porque é o que podía producir ese tipo de... E entón, non sei por qué, de vez en cando me fago preguntas, da mesma maneira que noutros relatos me pregunto por que a Odisea así non de outra maneira, pois aquí pregúntome isto, por que sempre cheira algo, é dicir, hai cores, hai sons e tal, pero sempre que un cheira a peixe podre, cheira a mango fresco, cheira, cheira a uvas recén colleitadas, cheira a relva recén cortada, é dicir, sempre o faz de maneira comparativa, como se tuviéramos, porque é probable que sea porque teñamos os dos sentidos máis atrofiados, non? Atrofiados ou onde nos entran menos cantidad de sensacións, é dicir, creo que alrededor do entre 80 e 90% das sensacións que non chegan ao noso cerebro son visuais. Despois, claro, pola fala e polo que se escoita e polo ambiente, etc., hai moitas delas que tamén son auditivas. Sensacións de cheiro, de tacto e de gusto,
Ao final, acabamos dicindo que solamente hai 5 ou 6 tipos, ahora creo que tamén se puxeron un tipo máis, pero era ácido, amargo, doce, salgado e tal. E incluso había cada unha parte das linguas, cada unha das partes da lingua, perdón, estaba especializada nun sabor determinado. Ahora hai o gusto glutamato que parece que o envolve todo. É dicir, é como se o gusto glutamato, isto chinés, isto nos estuviera invadindo todos os sentidos. Entón, xa dentro de pouco todo saberá a salsa de soya. Bueno, pois... Pero sabía unha cosa, perdón. A industria das colonias dos perfumes, dos perfumes ten unha potencia considerable. Ten, pero... E a tendencia que hai agora de todo o mundo a botarse perfume colonia é grande, se entras no local, percíbelo. Entón, non sei, penso que o dos 5 sentidos, o que menos industria xerou é o tacto. Sí, probablemente, sí. No, pero o que chamaba a miña atención e correspondía a miña pregunta é por que non había palabras. Claro. Palabras, por exemplo, este perfume cheira a mazá fresca, ou cheira a mizcle, ou cheira... Decir, que son elementos que se utilizan moito no perfume, e outros moitos. Esencia de tal con esencia de... E donde defíneme a mestura de esencia de A con esencia de B mesturadas. O 90% da composición dos perfumes hai un 90% prácticamente común en todos. O sea, os detalles son micros. Sí, pero hai cheiradores de perfumes que son capaces de distinguir matices enormes. Claro, pero eu non conozco... Vamos a ver. A miña, é dicir, isto parte da miña ignorancia do vocabulario. Hai unha novela. Que? Sí, claro. Está a novela de... Da miña ignorancia do vocabulario, digamos, de cheiros. E de non atopar xente... Palabras, sí. É dicir, nos meus colegas escritores... Pero mira, en Galicia temos un exemplo de un gran creador de adxetivos para sabores e para sensacións de sabor que é Cunqueiro. Cunqueiro foi capaz, claro, se non hai un sustantivo, iba a decir un adxetivo como esos que inventa Feijóo, se non hai un sustantivo, hai a capacidade de definir os matices de un sabor a través de un sintagma, ¿no? E Cunqueiro un mestre. Nos viños, por exemplo, para ser capaz de distinguir uns viños de outros polo seu cheiro, o seu sabor no padal, ou en boca, en labios, non sei que, etc. Un comentario. A hora de crear unha palabra para expresar, bueno, neste caso unha sensación, como é o olfato, teño a impresión de que te gustan as esdrúxulas. Perdón? As esdrúxulas. Sí, que son máis impactantes, é dicir, eu sigo úmbico, ¿no? Parece así que estás poniendo un acento pero moi marcado na palabra, ¿no? Ou dárico. E que úmbico entra mellor. Claro, un bico entra mellor. Un bico acentuado, pero entón había que cambiarlle o V polo B e tal. A acentuación é importante, a musicalidade. Sí, claro. Tamén os textos eu adoito a leelos antes de publicalos, e entón leelos no sentido de leelos en alta voz. Entón, pois, a veces pídete a sonoridade, aínda que eu este perdendo xa un pouco o sentido do ouvido progresivamente. Se me falades de espaldas, igual non vos entendo, se te falo de frente, porque así de paso leo os beizos, aproveito e leo os beizos, pois necesito ler antes. Claro, e o meu ritmo, a mellor non é o ritmo que tería outra persoa lendo o mesmo texto, entendes? Pero sí que as esdrúxulas sí que fan así un xogo como moi máis cortante, parece. A veces, en todo caso, aquí resultaron. É moi interesante observar neste relato como desde hai xa décadas, non? Temos superado aquela imposibilidade casi de incorporar ao autor no texto, superando a voz. Aquí hai un narrador que non podemos ou non temos por que identificar con
co eu biográfico, pero logo aparece un autor, que é os Cheiros, e parece que xa non é o personaxe, ou non só é o personaxe que está observando, que está vivindo aquela escena, sino que, e ademais, agora, despois da explicación de Xavier, pois vemos máis a presencia do autor. Cada vez é máis frecuente esa nova omnisciencia que se rexeitou a partir de, en fin, de mediados do século XX, non? Volvemos, de alguna maneira, a novas fórmulas de omnisciencia. E aquí hai un verdadero atrevimento, porque tú te retiras, te separas do relato, para transmitirnos unha observación que eu diría, xa sabemos que isto é ficción, pero diría que é unha reflexión que se achega moito ás túas propias vivencias como Xavier Queipo. Probablemente, probablemente teña razón. Eu non teño pensado moito niso dos narradores e tal, e dos distintos tipos de narradores, pero sí, probablemente que teñas razón en esos novos casos de omnisciencia. Sí, tú eres muchas veces moi omnisciente, ainda que eres un omnisciente irónico, tamén de pequeno levitaba, o sea que é normal que agora fago tai chi, aquí hai unha compañera mía, meña das clases, entón, entre unha cousa e outra, pois se eres quen de levitar, non vas a querer ser quen de ser omnisciente. Por favor. En realidad, a mitad do relato que faz romper a cuarta parede. Claro, exactamente. Casi como que le diriges directamente ao lector. É magnífico aquí o traballo de lingua literaria, o traballo de construción do texto, a riqueza de vocabulario, e eu cada vez máis me apunto a ese tipo de literatura, incluso esa literatura que resulte complexa, ¿no? Fronte a produtos de consumo cada vez... Pero isto non é complexo, simplemente hai que ter calma. Estou falando de complexidade na escolla de estrutura. Bueno, falo de complexidade por comparación con moita narrativa perralleira, que anda por aí e que barre nos paredes. Pero un editor que, porque a mellor algunha desa narrativa, digamos, menos complexa, é a que axuda a manter a receita. Bueno, non me meto en ese asunto, eu falo como lector. E entón hai que apoiar que exista tamén, porque se non existira, igual os recursos dos editores serían menores e entón decidirían dedicarse a vender camisetas. Bueno, ese é un novo debate, porque se houvese unha boa educación do lector e da lectora, non necesitaríamos esos produtos. Antes falaba, Fran, do relato como xénero que está decaendo, non? Bueno, é curioso, porque en Galicia hai unha tradición magnífica de relato, de Cunqueiro, Dieste, Fole, Blanco Amor, etc. E Lara do Pazo que acaba de levar o premio da crítica. Decae o relato breve, o conto? Por que ten menos éxito de público, quizá? Ten menos éxito de público e os escritores, en consecuencia, non o escriben. Pois que fai? Que erro. É porque en Galicia non hai metro, que é onde se te lee o relato curto. Claro. Bueno, eu creo que o problema é fundamentalmente que o relato curto exixe un esforzo de concentración propio dun oficio de escritora, dun oficio ben aquilatado. E a novela, esa novela que a mí non me interesa, que é contar unha historia sin máis, contala de maneira asequible e sin máis, non require ese tipo de esforzo. Non é fácil escribir un conto, non é nada fácil. Un bo conto. Pasamos a Odisea directamente, porque se non vai fazer moi longo. Perdón, me está indicando aquí el apuntador. No, tiñamos 4 textos. Que me cale xa. No, pero vamos a leer 3. Bien, vamos a leer 3 en vez de 4. Bueno, a mí me parece magnífico, pasa que te daría a ti, te iba a tentar a botar uns rollos de cojones. Sí. No, era un conto, perdón. Sí. Vamos a leer a Odisea, unha nova versión da Odisea, pero quería decir que hai un texto que a mí me parece magnífico, que é Neurofisioloxía da Ollada, que é un texto, de reflexión científica, que está cheo de notas a pé de página. E entón eu propuñalle, porque un texto... Aquí sí que hai unha certa dificultade, porque é moi técnico, non? E eu lle propuña que eu leía o texto e iba a interrumpir cada vez que apareza unha nota a pé de página que leería él e que lle daría a él a posibilidade de ampliar moito máis a explicación. Entón, pasamos deste e vamos a Odisea revisitada. Por a cuestión de tempo, pero guardamos na memoria. Sí, claro. E vai ler él, porque xa é o último, a Odisea revisitada.
E el me a dar un pouco de caña. No, ninguna caña, estou totalmente... Bueno, isto comeza cunha como se chama? Cunha cita de Lezama Lima que di así: de pronto, con la uña trazo un pequeño hueco en la mesa. Ya tengo el toconoma, el vacío, la compañía insuperable, la conversación en una esquina de Alejandría. A verdade é que non sei por que a puxen aquí asociada a Odisea, pero probablemente porque a Odisea este presente en todas as nosas vidas e casi en todos os nosos momentos, porque aparte do concepto de Odisea, de viaxe e cando é unha especie de combate contra a realidade, etc., pois todos os mitos que están incluídos na Odisea, os nosos psicólogos os utilizan con profusión nas súas interpretaciones dos nosos comportamentos. Entón, máis ou menos conocedes a historia da Odisea e todas as probas que sigue Ulises ata regresar a Ítaca e chegar a Casoupa de Eumeo e ali pois urdir con el unha especie de conspiración para enfrentarse aos pretendentes de Penélope, pero aquí se trata precisamente de revertir un pouco bastante toda a Odisea. Habería que reescribir a Odisea. Sí, dende o principio ata o fin. Ulises non retornaría xa máis, atormentado polo desexo de Telémaco. Telémaco ofreceríase en prenda a todos os amantes da súa nai, fagamos un trato. Morta Penélope dun virus extraño e contagioso, Telémaco partiría na procura do vello Ulises, o seu verdadeiro, o seu único, o seu grande amor. Ulises, no entanto, teríase negado a si mesmo, that I am nobody anyhow, casando con Circe, logo de someterse ao canto das sereas. Telémaco, disposto a rescatar para sí o amor de Ulises, retaría a desigual combate os paladíns de Circe, Aquiles e Patroclo, outrora amantes de Ulises e agora acamados coas criadas de Circe. Séguenme, supoño. No interálxido da pelexa, cando Patroclo estaba nun tris de cravar unha forquita na gorxa de Telémaco, chegarían os cíclopes, arrasando con todo. Na confusión, Ulises e Telémaco fuxirían a unha cova baixo a praia onde farían o amor plácida e reiteradamente. Os cretenses, disfrazados de filibusteiros, apresarían a Telémaco, matando a Ulises, that will die as a hero, struggling to save his unique and tender lover. De volta en Minos, Telémaco, logo de ser repudiado da corte real, sería entregado en prenda ao Minotaurio, que en troques de Ariadna lle entregaría a Teseo aínda mozo. Anilo e Laberinto, felices as dúas parellas, remataríanse esta historia lixeiramente modificada das orixinais, que se mesturan e transforman como unha realidade virtual interactiva. Haberá que enracha as vestiduras falando de mal gusto, de escándalo, de provocación ata de sacrilexio contra os piares da nosa ben querida cultura, da nosa sacrosanta tradición, da nosa acomodación á orde establecida, da nosa preparación lineal, euclidiana e inequívoca para a orde absoluta, o non ser. Que Deus os protexa. Bueno, pois eu aplaudo esta herética desmitificación, herética en todos os sentidos, desde o punto de vista incluso da moral e da sexualidade, incesto, ademais de pai a fillo, ou de fillo a pai, e un montón de monstruosidades máis que me parecen magníficas, Magnífico. E creo que este proceso de desmitificación debería practicarse máis na literatura galega. Por exemplo, hai pouco xogo de ironía e de tirar deuses abaixo na literatura galega. Hai xente que se escandaliza con este tipo de desmitificación tamén. Sí, pero, bueno, hai xente que se escandaliza por todo. Por todo, claro. Estaba no supermercado e había un señor que se escandalizou con outro porque estaba falando coa caixeira e que, a ver, que non teño prisa e tal. Bueno, e chegaron ao punto de... Bueno, faltoulle o toconama para o canto dunha uña trazada
na cinta transportadora para liarse a golpes. Les faltou nada. Golpes que se chaman, se pode decir hostias tamén. Sí, pero que acabei a miña dose de transgresión aquí, xa non teño máis no peto. Pois magnífica, e ademais aquí hai unha especie de síntese da literatura grega, bueno... Síntese, pero mesturando cousas, porque Minos e tal, e Ariadna e Fulanito e tal, que non ten nada que ver. Un desvarío. Así un pouco desvarío. Pero son trozos do anacos do diario, e claro, o diario é un desvarío constante. Claro. E aparte, cando era a finais de século, que ainda era un poquinho máis novo que agora, 25 anos menos, estaba máis desvariado ainda. Quixera facer un apunte final que ten algo que ver co asunto de estilo, cando ti falaches de humor, e cando ti leiches o texto dos cheiros e tal, supoño que entenderías que hai algo do teu irmán Alfonso. Sí, xa me decatei, xa comentei outro día. O teu Alfonso, porque salvando as distancias ou achegando as distancias, Alfonso foi para nós un mestre de humor, digamos, dese enfoque humorístico. E ti lle teñas medo ao humor. Na tua narrativa nunca hubo humor. Non había, ata que descubriste que se podía meter humor sin perder o peso literario. Pero da mesma maneira que se contaxen outras cousas a través dun virus e tal, ou dunha bacteria, pois se contaxen sentimentos tamén, e parte do estilo. É dicir, ningún de nós ten un estilo puro, ainda que teña un estilo recoñecible, pero de todas maneiras todos temos o estilo. O estilo ten moito que ver tamén coa biblioteca e as lecturas, é dicir, podía ter outro estilo, a veces tuveron outras lecturas máis clásicas, ou tuveron unhas lecturas máis arriscadas, ou que sei, máis centradas noutros autores que os que frecuento a diario, pero bueno, eu quería dicilo, non solamente porque estiveras ti aquí, xa temos falado disto, sino porque me parece que, bueno, nos todos temos débedas de Borges, de Cortázar, pero tamén de Conrad, pero tamén teño débedas dos meus amigos, e entre eles de Alfonso. Máis nada. Espera, home, non seas tan rápido. Eso é ahora. Pero é necesariamente, radicalmente, se acabou, non? Digou se alguén quere falar, non? Xa falaron, xa dimos... Moito che gusta un after, Pepe. Non é iso, tío. Unha das cosas bonitas das presentacións é a conversa con público. Xavi, unha preguntiña. Unha pregunta. Sí. Deixáchesme de todo o que se falou, creo que moi maravillosamente, moito de literatura. Pero ti dixeches algo que eu vou ter dificultades para esquecer, para capar, non queres agravar isto. E é que cando falabas do fin deste mundo que coñecemos, falabas da natureza e tamén falabas do humano, como se fosen cousas alleas. Verdadeiramente, non... Donde está... Siguen lóxicas alleas. Siguen lóxicas alleas. Por eso, non decir, o humano sí que está integrado, por suposto, na natureza, ainda que en certos lugares como unha cidade, o concepto de natureza, non unha cidade como Vigo, que aínda das uns pasos e estás na beira-mar ou no monte e tal. Pero cidades como máis grandes, é dicir, aí o concepto de natureza se ve un pouco difuminado, digámoslo así, non? Entón, e a máis a natureza ten unha lógica que coñecemos ou non coñecemos, pero que sigue uns parámetros nas interacciones entre organismos e tal. Pero e nós como especie estivemos, non? Hai moito tempo integrados como unha especie máis, digamos. Pero empezamos a intervir probablemente resultado do que nos dixeron no libro, tanto a nós como aos musulmanes como aos xudeus, que isto estaba para ser explotado. E entón, conforme avanzou a tecnoloxía, a explotación foi máis brutal, máis dura, máis
máis direccional, máis direccional no sentido da produción e do binomio produción-consumo, non? Habería máis que analizar en este punto, pero eu non teño as claves. Estou mirando para Xavier Paz que se está mordendo a lingua e quere decir algo. Non. Te estás mordendo a lingua. Hai que ter compasión que son as 9:05, pero non sei por que é máis artificial unha cidade que un termiteiro ou que un atolón de coral. Non sei por que é máis artificial. Eu creo que o problema é a conciencia do ser humano, esa é a diferencia. E iso que lle leva ao ser humano a pensar que non é natureza, que é outra cousa distinta de materia e enerxía. E ese é o noso problema, que non temos conciencia de vida. Somos unha forma de vida, unha máis, entre tantas. Os animais teñen conciencia de morte, moitos. Cousa que hasta hai 4 días se negaba. Primeiro foron que non facían ferramentas. Despois se demostrou que sí, que hai animais que utilizan primitivas, pero ferramentas, obxectos para un fin, non exclusivamente as más. Ahora sábese, por estudios de teoloxía, de neurofisioloxía e tal, que os animais teñen conciencia de morte, é dicir, que coñecen, non das formigas que se cheiran ácido oleico escapan, eso é un estímulo químico, non, eso non é conciencia, sino que poden facer como a zarigüeya, non? E con isto remata o sagrado texto. A zarigüeya, cando venta o perigo, pon os ollos en blanco, bota a lingua de fora, exuda polo ano cadaverina, cheiro a cadáver, e fica totalmente cataléptica, parada, ante o depredador, que se achega, cheira mal, ve que non se move, ve esa lingua, tal, eses ollos, e pasa. Esta performance zarigüeyesca, que é real, que ocurre, é algo máis que un instinto. Ou esas nais de chimpancés que son capaces de levar unha cría morta no lombo durante semanas. Non lle dan de comer, saben que non se moven, pero teñen o vínculo, digamos. Se resignan, é unha especie de do. É dicir, como dixiro eu que xa non teño cría? Pois me acompaño dela durante un tempo, hasta que o tempo, que parece ser que o cura todo, etc. Bueno, nada máis, hasta aquí o sagrado texto. Igual temos que aprender a facer a zarigüeya antes das votacións. A zarigüeya fagacho a ti despois. Bueno, pues gracias. É algo que comentar máis, Fran, acerca das zarigüeyas, ti non... É como os... Pero... Hai un libro que é unha filósofa, Monceau, que se chama precisamente A zarigüeya de Schrödinger, ou como os animales sinten e tratan a morte. E é un libro interesante, porque é moi clarito, moi ameno. E onde está? Na casa. No, publicado. Será a zarigüeya de Schrödinger. Bueno, pues buscaremos a zarigüeya de Schrödinger. Zarigüeya. Hai como o gato de Schrödinger, que está morto e vivo ao mesmo tempo. Sí. A zarigüeya está facendo o seu... Como se di zarigüeya en galego? Oi, non hai. Zarigüeya. Non temos palabras para nombrar cosas que non existen aquí. Claro. Porque esa palabra tampouco é española. No. Obviamente. Porque aquí non hai marsupiales. Non hai Iberia. Está a línea de Watson, ¿no? Que é a que separa a... Temos a palabra e decimos zarigüeya. ¿Zarigüeya de? ¿De qué? ¿Qué? ¿La zarigüeya de? Schrödinger. Espera, que lo escribo, ¿qué eres? Sí, sé que es antiguo, pero no sé escribirlo. Será zaripegada. Zaripegada, claro, en galego será zaripegada, efectivamente. A zaripegada. Sí, efectivamente. Gracias. Pero tenga aí SCH. Ah, venga, sí, coñezo este é o do gato. O do gato. Estamos de vivo. Bueno, pues muy bien, pues aquí Muchas gracias.